Comisións Obreiras vai levar a privatización do Servizo de Axuda no Fogar de Sanxenxo aos tribunais. Ademais, o sindicato vai emprender unha serie de accións para protestar por esta decisión do Executivo local. Anuncia unha recollida de sinaturas pola vila e unha protesta no pleno ordinario do mes de marzo. Tachan a medida de despropósito. Nos parece un absoluto despropósito. Unha falta de respeto hacia as traballadoras e hacia o comité de empresa e unha maneira de entender as relacións laborales por parte de Telmo Martín na que desprecia absolutamente os representantes dos traballadores. Dende Comisións entenden que o servizo non tiña problemas de calidade ou prestación, sen queixas por parte dos usuarios, creen que si agocha un fallo de xestión por parte do Concello. Telmo Martín decideu tratar como se de ladrillos se tratara este servicio, non? Entonces, nos ladrillos lle podemos reconocer que ten unha certa experiencia, non? Pero, dende logo, no que é un servicio de atención aos ciudadanos e ás persoas dependentes demostrou clarísimamente que non. O sindicato ve a nova proposta como un sensentido, advirten de que a privatización vai ter un custo superior ao que se está a pagar agora polo mesmo servizo. Sospeitan que detrás de todo isto hai algo máis. Aquí tamén entendemos que en esta medida hai unha decisión de Telmo Martín de castigar a unhas traballadoras que no seu momento non aceptaron o que el trataba de impoñer e que tiveron unha actitude reivindicativa. Entonces, como consecuencia desa actitude reivindicativa das traballadoras, por eso nos entendemos que en estes momentos se lle trata de castigar. Logo de enterarse pola prensa da privatización do Servizo de Axuda no Fogar, Comisións Obreiras anuncia que racha toda a posibilidade de negociación co Concello de Sanxenxo. Din que non se poden fiar do seu goberno local.